O Concello de Cambados inaugurou de forma oficial as festas do Albariño. Aínda que os concertos e as actividades xa comenzaron o venres, dende este mércores ponse en marcha toda a vertente do sector vitivinícola. A vila levaba 2 anos agardando o regreso das casetas e apenas abriron os stands, o Paseo da Calzada xa estaba cheo de xente. Para nós é unha edición moi especial, por 2 motivos. Primeiro, porque levamos 2 anos sin celebrala e xa se nota no ambiente, xa se nota que é un mércores a mediodía e temos o Paseo da Calzada a rebosar de xente. E tamén é unha edición especial porque é o 70 aniversario desta festa do Albariño. Dende este mércores comeza a festa tal e como se recorda dende os anos prepandemia, con todas as actividades do sector vitivinícola, tanto as casetas xa abertas como a cata concurso e o túnel do viño que se celebrarán ao longo desta semana. O Consello Regulador está encantado, feliz de volver a retomar a integridade dos actos que organiza, como este acto da Calzada de Cambados con 42 casetas que albergan a 44 bodegas. Pola súa parte, a presidenta da Deputación de Pontevedra resaltou a calidade dos viños das Rías Baixas e destacou que a súa posta en valor é o que levou a esta festa a conseguir o recoñecemento de interés internacional. Que é unha das grandes festas de Galicia, da nosa provincia. Este ano, despois de 2 anos de pandemia, se retoma con toda a normalidade. Hai un ambiente de alegría que realmente enche de esperanza, de saber que hai futuro porque temos un sector moi potente. Dende a Xunta mostraron a súa ledicia por poder volver celebrar a festa con total normalidade. Tamén destacaron a importancia do sector vitivinícola para a comunidade autónoma. Simplemente trasladar, como decimos moitas veces dende a Xunta de Galicia, que o viño é un produto que fai territorio, fai turismo, fai restauración, fai consumo do propio produto e ademais representa a Galicia en máis de 100 países no mundo todo o viño das Rías Baixas, o viño albariño. As casetas continuarán abertas ata o domingo e agárdase que miles de persoas prueben os viños da denominación de orixe Rías Baixas durante estes días. Iso sí, como lembrou o conselleiro, achéguense a gozar do viño, pero cun consumo responsable.